Bos días, primeira mañá en Cuba. Aquí estamos, esta é a Catedral da Habana. Hai un home ali nunha esquina que periódicamente grita Cuba, non sei por qué. Dentro de pouco vai ir. Despois chama a atención a cantidade de xente que te intenta vender cousas, tours, cambio de cartos. A xente está a sobrevivir, pero bueno, igualmente son moi agradables, e a xente trata moi ben, ten moi fácil conversación, con calquera da rúa lle saúdas, xa podes comezar a falar con el. Atopámonos agora na terminal que se chama agora Sierra Maestra, San Francisco, que é onde chegaban os emigrantes galegos a Cuba. Xusto aquí hai xente vendendo unha cousa que chaman chiribicos, que son estas cousas. Se nota influencia galega porque é unha orella, literalmente. E aquí, ao lado da terminal a que chegaban os emigrantes, temos un cruceiro que viu aquí a inaugurar Fraga hai bastantes anos. Entón, a pesar da distancia, está todo cheo de referencias a Galiza. A estatua esa do señor que vos ensinei agora é un personaxe típico da Habana que se chama o Cabaleiro de París. E de onde era? De Negueira de Muñiz, das montañas de Lugo. Era un tipo que emigrou a Cuba, pois non sei, no principios do século XX. Ao principio estaba ben, pero despois volveuse tolo, comezouse a chamar a el mesmo Cabaleiro de París, e iba por aí contando historias, entón converteuse nun personaxe mítico da Habana. Os cubanos, como vos inimigos de Estados Unidos, son amigos de Rusia. Entón, por suposto, teñen igrexas, catedrais ortodoxas. Aquí está a igrexa un pouco máis adiante. Seguindo o paseo marítimo está a Catedral Ortodoxa da Habana, e aquí vedes a Fidel con un monxe ortodoxo. E aquí temos a Catedral Ortodoxa da Habana, da Nosa Señora de Kazán. Esta catedral apagou o Estado ruso e agora mesmo estaban en misa, e parece que teñen bastantes fieis que van ali, e tiñan pinta aspecto de eslavos. Agora nos atopamos nunha terminal de ferries e vamos a cruzar a outro lado da bahía. Aquí está o embarcadeiro. E do outro lado do control de seguridade venden palomitas a 50 pesos. Para que vexades o pouco que vale, 127 pesos cubanos é o cambio oficial, 1 euro 127 pesos cubanos. E o cambio informal, o da rúa, son 300 ou máis.